Hai 40 anos, en 1983, produciuse a última redución legal da xornada laboral no Estado español, situándose en 40 horas semanais. Malia que as negociacións colectivas permitiron ir reducindo progresivamente ata unha media dunhas 38,5 horas semanais nos convenios colectivos, xa é hora de mudar esta realidade. Ademais, moitos sectores da sociedade non notaron este cambio, especialmente aqueles máis precarios. Todas as transformacións económicas, produtivas e sociais están xerando un incremento significativo da produtividade, concretamente un 62% máis dende 1990 segundo a OECD. Sen embargo, este crecemento productivo tradúcese nun incremento dos beneficios empresariais a costa da explotación dos traballadores, en moitos casos, traballando máis horas das que aparece no contrato. É necesario redistribuir a riqueza e a productividade entre a clase traballadora, reducindo o tempo de traballo e incrementando os salarios. É unha cuestión de xustiza social. Reducir o tempo de traballo ten un impacto positivo para a saúde, tanto física como mental, reducindo o estrés, reducindo as baixas por enfermidade e incrementando o tempo de lecer. E tamén ten beneficios ambientais e sociais, reducindo o impacto antropolóxico e favorecendo un reparto equitativo dos cuidados. Deste xeito, a administración local, como entidade máis próxima aos veciños e veciñas, debe ser un exemplo e apoiar a transformación da sociedade. Por iso, dende PEC, propoñemos impulsar a xornada laboral de 35 horas semanais para todas as traballadoras e traballadores municipais. E tamén apoiar e instar as administracións estatais a reducir a xornada laboral a 35 horas tanto no sector público como no sector privado nun futuro próximo. Todo o poder para a clase traballadora.